Xa se pode solicitar a tarxeta acreditativa do grao de discapacidade no Departamento de Servizos Sociais da Pobra do Caramiñal. O Departamento de Servizos Sociais da Pobra do Caramiñal lembra aos usuarios que reúnen os requisitos exixidos que poden solicitar a tarxeta acreditativa do grao de discapacidade, para o que poden consultar as bases no Diario Oficial de Galicia número 147 do 4 de agosto ou dirixirse ás dependencias de Servizos Sociais na Rúa Castelao. Poden solicitala a aquelas persoas que teñan recoñecido un grao de discapacidade igual ou superior ao 33%. Trátase dun documento persoal e intransferible que acredita o grao de discapacidade recoñecido ao seu titular. A todos os efectos, de cara a facilitar o acceso a determinados servizos, tendo como principal obxectivo mellorar a súa calidade de vida, a tarxeta pode ser utilizada pola persoa gardadora de feito. A súa presentación debe ir acompañada polo DNI ou pasaporte. O prazo para solicitar a tarxeta está aberto todo o ano.